11 concellos pontevedreses, entre eles os de Barro e Meis, e a mancomunidade do Morrazo, que engloba a Mueu, Moaña e Cangas, deixan en mans da Deputación de Pontevedra o control dos seus residuos. Vai de un compromiso con o tratamento de residuos, non? Que ten que partir de que haxa un compromiso social. E, polo tanto, isto é realmente unha aposta dos 13 magníficos, porque así hai que chamar aos 10 concellos que se adheriron e a mancomunidade do Morrazo. Esta mañá asinaron os convenios que supoñen o nacemento do Servizo de Inspección Provincial de Residuos. Estará composto por 11 inspectores, cos que se dá resposta á nova legislación que obriga os concellos a ter un servizo municipal de control. Vai ser un empuxe moi grande. Hasta ahora os empuxes, todos o fixemos, repartimos composteros individuais, poñemos conectores non sei que, facemos non sei canto, facemos campaña, facemos non sei canto, pero a verdad, os resultados ao final son os que son. O sea, bastante, bastante tristes, moi longe dos objetivos. Eu creo que isto vai a ser un empuxe para cumprir os objetivos moito máis forte. Segundo a lei, só funcionarios de carreira ou axentes da policía local poden asumir estas tarefas de control dos residuos, requisito que dificultaba moitos concellos cumprir coa norma. Vai a permitir que haxa persoas que van a estar formadas, que van a ter unha relación de diálogo, de concienciación, pero personal, de estar ali no territorio. E logo, pois un momento, cando sexa necesario, pois bueno, a política sancionadora tamén ten que funcionar como un elemento de facer que quen non cumpla, cumpla. En base aos acordos bilaterais asinados, a Deputación achegará máis do 50% do custo do servizo.